atopámonos con que no mes de outubro fíxose un pliego para tratar de sacar a concurso a adxudicación da obra. Foi adxudicada e desde entón hasta hoxe o único que se ha feito nesta estrada é colocar un cartazo anunciador da obra. Isto é como dos Reyes Magos, primeiro mandan as estrelas e logo veñen eles. Entón, nesta situación que estamos, vemos que non se hai feito nada ni se vai facer. Por qué? Porque no mes de outubro hai que entregar a obra. Da empresa que se adjudicou a obra dixo que no mes de outubro tiña que estar entregada. Ese é o condicionante do plego. Pois ora resulta que estamos en xulio, ainda non se ha comenzado nada e a ver quen pode entender que en 2 ou 3 meses a obra pode estar rematada. Por tanto, estamos a sufrir todas estas consecuencias, agora no verán que ven moitísima xente que vive fora, que son destas aldeas, e tampouco ven donde o que se había prometido está feito. O que propomos de que se daqui ao mes de outubro non se cumpren os prazos e se entrega perfectamente arranxada a estrada, que se proceda á anulación do convenio, que se volva a estrada a poder de Endesa e os cartos que foron depositados polo Concello de Viana volvan ás arcas do Concello e que entón a Diputación e o PP que sean quen de vir aquí a explicarlle aos veciños porque, despois de todo o que se fixo, eles non conqueriron facer realidade a promesa e o convenio. A comisión que foi creada por iniciativa nosa, pero para nosa sorpresa, Secundino Fernández, o alcalde naquel intre do BNG, non a quixo integrar e no seu lugar mandou a un concelleiro, algo que nos sorprendeu e que nos sigue preocupando, porque o único interés que amosa ahora eu creo que é porque se vi presionado pola opinión pública, pero non era o seu interés que isto se levara a cabo nin o convenio nin o arranxo. Por que motivos? Pois descoñecémolo. Probablemente sea porque as iniciativas dos demais non lle son do seu agrado. Dende logo son moitos anos nos que os veciños de toda esta estrada, todos os povos que hai desde esta estrada hasta o remate da mesma, levan sufrindo a situación desta carretera con todas as fochancas, con todo o abandono en cuanto ao seu mantemento e, tal e como xa contou Germán, a carretera ten un proxecto, adxudicouse a obra, unha obra que costa máis de 1 millón de euros e que en outubro do ano pasado tiña que haberse empezado, evidentemente, bueno, pues por problemas técnicos ou por motivos técnicos se plantexou que ao vir o inverno non era factible levar a cabo a obra, pero unha vez que chegou a primavera a obra tiña que haberes comenzado.